E mirar a situación na que se atopa o monte e pensar nos peores presaxios para este verán. Os comuneiros do Salnés cualifican de moi preocupante a situación dos montes de cara a este verán que comeza. A ausencia de precipitacións e a intensa calor, unidos ao descoido que padece a masa forestal, fan que os comuneiros teñan os peores vaticinios. Temos unha experiencia parecida que foi a do 2006, non? Un ano con temperaturas moi altas, pouca humidade tanto no solo como na vegetación e pasou o que pasou. E nós, pois bueno, nos tememos que este ano pode ser non sei, unha segunda edición do 2006, non? Un presaxio que xa se confirmaba na tarde de onte co primeiro incendio da tempada en Catoira. Os montes están sen limpar e a humidade é baixísima para a época do ano. Se a isto lle sumamos os retrasos nas axudas para a limpeza da Xunta de Galicia, o presidente da Comunidade de Rubiáns e da Mancomunidade de Vilagarcía asegura que a situación é desesperada. Nós estamos esperando por unhas axudas do Concello de Vilagarcía, foron aprobadas na Xunta Local de Goberno o luns. Agora necesítanse como 10 días para que sexan publicadas no Boletín Oficial da provincia, logo hai un mes para presentar as solicitudes para as axudas, e logo temos un problema que a mediados de xullo, en función de como este o tempo, poden incluso prohibir o traballo no monte, co cual pois estamos un pouco desesperados e sin saber que facer. O principal problema é que estas axudas se tramitan moi tarde e moitas veces non chegan a tempo ou directamente non chegan. Parece ser que o Concello de Vilagarcía nos vai a permitir facer os traballos de limpeza e xustificalos a posteriori. Esperemos que sea así, porque senón as axudas xa en fin, ojalá non pase, pero igual as axudas chegan cando os montes xa están queimados. E isto é algo que, bueno, que está sucedendo un ano tras outro, é dicir, alguén na Xunta de Galicia teríase que dar conta que as axudas son efectivas se realmente se conceden en plazo. Logo, hai unha cantidad de trabas tan grandes. Eu podo dicirvos que a comunidade nosa de Rubiáns solicitamos unha axuda para a limpeza fai 3 anos. Déronos 1.200 euros, pero nos tivemos que asociar con 5 comunidades de montes ás que ni siquiera coñezo. Ante esta situación, representantes das comunidades de montes de Rubiáns, Cea, Trabanca Adiña, Trabanca Sardiñeira, Sobrán Vilaxoán, Guillán e Fontecarmoa están reunidos a estas horas da noite para decidir as accións a levar a cabo en caso de que non cheguen as axudas, unhas decisións das que lle daremos conta en próximos informativos.